Pois a túa poesía podemos considerar como a poesía de lobo estepario. Un pouco si, sí, en eso que indago na miña poesía en xeral nunca, casi nunca en primeira persoa, casi nunca falo de mí, das miñas experiencias. En realidad é unha poesía que trata un pouco de captar o rumor e a asimilación do tempo, do mundo no que vivo. Pero xeralmente eso, os temas sí, son un pouco trágicos, sempre, sempre un pouco sobre o que supone unha persoa humana en súa edad, así. Un pouco, sí, eso que indago na miña poesía xeral nunca, casi nunca en primeira persoa, casi nunca falo de mí, das miñas experiencias. En realidad é unha poesía que trata un pouco de captar o rumor e a asimilación do tempo, do mundo no que vivo. Pero xeralmente eso, os temas sí, son un pouco trágicos, sempre, sempre un pouco sobre o que supone unha persoa humana en súa edad, así. Un pouco, sí, eso que indago na miña poesía xeral nunca, casi nunca en primeira persoa, casi nunca falo de mí, das miñas experiencias. En realidad é unha poesía que trata un pouco de captar o rumor e a asimilación do tempo, do mundo no que vivo. Pero xeralmente eso.